Convidamos vos a ocupar as cadeiras tamén desta beira. Nuns minutos comezamos. Grazas, podedes achegarvos cara a este lado. Linguaxe universal que trascende as barreiras e as fronteiras, que nos obriga a reflexionar, que deixa pegada dos momentos históricos, que nos convida, que nos impulsa a sentir. Unha ferramenta de comunicación profunda, transformadora, capaz de conmover e despertar esa nosa imaginación cada día máis apagada. Tendes por aí seguros vosos teléfonos móviles, sacadeos, por favor, colledeos e abride a cámara en modo selfie. En modo selfie, un espello. Estade vos vendo, sí? Pois escoitade. Usas un espello de cristal ou neste caso de vidro desa pantalla para ver a túa faciana, pero empregas as obras de arte para ver a túa alma. Bernard Shaw, aproveitade, facede un selfie que o levades de lembranza. E agora podedes esquecer os móviles durante un bo anaco. Moi boas tardes a todos e a todas, benvidos, bienvenidos, welcome á inauguración da 14ª edición do Festival Internacional de Xardíns de Allariz, porque o xardín é unha obra de arte. E se o pensamos ben, vivir é como avanzar por un museo. É só o final cando comezas a entender todo o que viches ou viviches, aínda que moitas veces non entendemos absolutamente nada. E de arte ás veces tampouco, e non pasa nada porque segue sendo imprescindible. Hai outra frase moi famosa no mundo da arte, moi acaída para estes días e para este evento, que di así, é da artista Yayoi Kusama. Se a xente gozara do resplandor da vida a través da arte, pelexarían menos e sentirían menos ira. Alcaldesa de Allariz, presidenta da Deputación de Ourense, Corporación Municipal, director do Fixa, membros do xurado, paisaxistas, veciñanza. Benvidos a todos e a todas, moitas grazas por estar aquí e hola tamén a todos os que nos siguen polo streaming. Vos seredes das primeiras desas 40.000 persoas ou máis que como cada ano van visitar este certame durante os vindeiros meses. E a estas alturas, pouco hai que dicir deste festival, é unha visita obrigada. Na prensa os meus compañeiros xa lle chaman o Verxel Internacional de Galicia. É un evento emblemático, foi o primeiro a nivel nacional e a idea era crear un espazo para observar, para pasear, para gozar, para poder soñar, e a vos que o conseguistes. É, como sabedes, un espazo recuperado para o uso público á beira deste noso río Arnoia, que forma parte da nosa identidade, que nos convida a tempo de ocio, tamén o goce da natureza. En total, para os que esteades aquí por primeira vez, para que vos fagades unha idea, son máis de 37.000 metros cadrados de auga, de sons,
de cores e de vexetación. E para esta edición recibíronse máis de 30 propostas que viñan espalladas por todo o mundo. Hoxe sodes 9, os escollidos e as escollidas. Chegades de Ourense, da Coruña, Madrid, Portugal, Viena, Colombia e Ecuador. E son Monet, Maruja Mayo, Van Gogh ou Pop Art algunhas das fontes de inspiración do que despois veremos. Como cada ano tamén hai unha parcela que está reservada aos centros de ensino da Vila de Allariz e desta volta os autores e creadores son os alumnos e os docentes do IES de Allariz. Veredes tamén que hai outros 2 xardíns mans, que son os que pertencen aos gañadores da edición de 2023, gañador técnico e gañador popular. Diso falaremos despois deses premios. Agora é o momento de que coñezamos os membros do xurado. Así que vou vos presentar os membros do xurado, que está composto por Francisco García, director do Fixa. Raquel Casas, docente no Máster de Paisaxismos da Universidade Politécnica de Madrid. Paz González, vicepresidenta da Asociación Española de Paisaxismo. Manuel Sánchez, representante internacional da Asociación Española de Paisaxismo. Guillermo Cuadrado, paisaxista de recoñecido prestixio e membro da Asociación Española de Paisaxismo. É un home do que quizá a vosa faciana non vos diga nada, que non a coñeceades, pero agora cando escoitedes, igual a vosa voz vos resulta familiar porque o escoitades cada semana na cadena SER xunto a Ángeles Barceló, ou quizá algúns de vos que estades moi interesados na arte, no paisaxismo, xa listes algún dos seus libros. El defínese como xardineiro, amante da arte, dis Eduardo, que dende neno gozas e esqueces o tempo observando e cultivando os seres vivos que nos rodean. Investigador botánico en obras de arte, colaborador de museos como o Prado ou o Thyssen-Bornemisza, conferenciante, paro xa, ten a palabra Eduardo Barba. Hola, buenas tardes. ¿Se me oye bien? ¿Sí? ¿Se me oye bien? Ahora, a ver, ahora, ahí estamos. ¿Se me oye bien ahora? Perfecto. Muchas gracias por recibirme aquí, a toda la corporación municipal. Yo creo que tenéis que ser menos generosos porque cada vez venimos más asiduamente además y bueno, pues es siempre motivo de orgullo regresar a este encuentro internacional. Yo creo que sois uno de los lugares más valientes que hay en la península ibérica produciendo esta belleza, ¿no? Y el año pasado, cuando decidimos el porqué, el hacer esta temática, ¿no?, de arte y jardín, pues era una cosa como muy clara, ¿no? Es evidente, y creo que es algo muy manido y muy estudiado y muy dicho, que el jardín no deja de ser una obra de arte más. Al final, como el otro día, estaba con una persona que acababa de sufrir una pérdida irremediable de un ser muy querido. ¿Sabéis lo que me dijo? El arte me ha salvado. Y además estaba haciendo una colección de un arte muy especial, de estampas japonesas, que además representaban la belleza y el paso de las estaciones. Yo creo que lo que vais a ver hoy, vecinos, vecinas de Allariz, participantes, que con vuestra belleza habéis contribuido a engrandecer este encuentro, es pues fruto de la naturaleza, ¿no? Yo creo que tanto el jardín como el arte son las dos caras de un mismo lienzo y al final está todo unido y trenzado por la naturaleza. Así que deseo que la naturaleza os envuelva, que la jardinería os siga dando muchas ganas de vivir. Muchas gracias. Grazas, Eduardo. A continuación ten a palabra Francisco García, director do Festival Internacional de Xardíns de Allariz. Moi boa tarde, señora alcaldesa, señor presidente da Diputación Provincial, compañeros da Corporación Municipal de Allariz, compañeros do xurado do Festival Internacional de Xardíns, paisaxistas que aguantastes, ademais de presentar un proxecto este sol ao largo do todo o día. 2010-2024, declaración de Allariz pola UNESCO como Reserva da Biosfera e proxecto en marcha que pretende, entre outras razóns, poñer en valor os espazos verdes, a calidade de vida que Allariz ofrecen, a posibilidade de disfrutar de todas estas marxes do río Arnoia, máis de 13 hectáreas, máis de 130.000 metros cuadrados que nos permiten facer un percorrido dende o Rexo
pasando por la Ciudad Rica, pasando por Vilanova, pasando, alcaldesa, por esa magnífica recuperación da Alameda, parabéns por ese salón de todo o povo da Allariz que é a Alameda como espacio tradicional, e que o festival o que pretende, sin duda, é poñer en valor, revalorizar. Quizás a propia pandemia do COVID foi tamén un elemento nos que nos puxo de manifesto a importanza do máis alá, do ámbito particular da nosa vivenda, de contar con espazos armoniosos, con espacios que nos permitan para o espírito e para a alma tamén regenerar e ser capaces de crear nese sentido bo ánimo, bo estado de ánimo. Eu quero pois felicitar sin dúda primeiro a estes magníficos paisaxistas, moitos deles alumnos dos másters, das facultades, pero tamén profesionais que participan e que presentan os seus proxectos con carácter internacional. Non é iso unha cuestión baladí, sino que son máis de 60 países os que teñen participado ao largo destes anos. Tamén, sin dúda, o equipo técnico municipal encabezado polo aparellador don Celestino Feijóo, porque ten xa unha experiencia de 15 anos de máis de 150 xardíns construídos e que podrían, sin duda, ser moi competitivos a nivel internacional e que mesmo eu teño dito a alcaldesa que esta experiencia se ten trasladado a outras decoracións, porque o Samaín e, sin duda, a decoración de Nadal non deixa de ser tamén un xardín efímero, non deixa de ser tamén un pouco esta cultura do festival. Pero todos estes elementos que mencionei son imprescindibles para ese éxito, unha aportación pois valiosísima das altruista, desinteresado, se temos que disculpar a Caldeira Cabral, o presidente do festival, e quizás un elemento de referencia no paisaxismo a nivel ibérico, a nivel mundial inclusive, pero decía que todos eles son imprescindibles para o éxito desta iniciativa, que xa é adolescente, con 15 anos, pero sobre todo eu quero destacar, e é emocionante de verdade, que os veciños e veciñas de Allariz se teñan feito titulares propietarios desta iniciativa, que teñan acollido da forma que teñen acollido e que cos seus amigos, familiares, presuman, visiten e teñan un espacio natural do que sentirse orgulloso. Moitísimas gracias e que a edición deste ano vos guste a todos. Moitas grazas. Grazas, Francisco. É o momento de escoitar o presidente da Diputación de Ourense, Luís Menor. Moi boa tarde a todos, bueno, pois o primeiro, darvos as gracias por a invitación. É un orgullo de verdade estar aquí en Allariz, e para min, comentaba yo a Paco, comentaba yo a Bernardo, a Cristina, traime moitos recordos, pero ademais son uns recordos que poñen en valor, moito en valor, o gran traballo desenvolvido aquí. Eu estou casado en Taboadela e viñen aquí ca miña moza, ca miña muller, e non había nada desto. E, por lo tanto, iso é a primeira realidade. A primeira realidade, evidentemente, é xustamente a enorme recuperación que levades feito. O río estaba aí, pero tiñamos que poñelo en valor. E tiñamos que poñelo en valor, bueno, primeiro recuperando dunha maneira máis ou menos tradicional e ben, pero hoxe estamos dando, hoxe non, hai 14 anos e hoxe damos unha edición máis, demos un salto moi importante de calidade, e que ten que ser motivo de orgullo non só para Allariz, que desde logo eu entendo que a alcaldesa podes estar moi contenta, eu tamén son alcalde e desde logo se chego a ter unha cousa destas estaría orgullosísimo de serlo, lóxicamente, pero eu creo que é un motivo de orgullo para a provincia, para Galicia e para España, porque non olvidemos que ao final esta é a única manifestación deste tipo que hai en España e na Península Ibérica, únicamente por o que puden investigar e por o que puden comprobar, únicamente en Portugal. Por lo tanto, xa está ben de ser noticia por cousas malas, sentámonos todos orgullosos, recomendemos fehacientemente este lugar e disfrutemos enormemente e entre todos engrandecémolo. Insisto, parabéns á corporación, parabéns ao equipo de goberno e parabéns, por suposto, aos paisaxistas que de xeito nacional e internacional vindes aquí a esta 14 edición e eu digo que é fácil ver, cada día vai a máis e, dende logo, pois, neso é no que nos temos que centrar. Eu tamén me decía ela na conversa que tiñamos ahora mismo que outra cousa é ese carácter desinteresado, ese carácter altruista que hai
en membros do xurado, en membros nos paisaxistas. Isto, dende logo, tamén di moito da vosa calidade e tamén di moito do povo, porque é capaz de atraer tanto talento. Isto é moi importante, señal de que é un grandísimo proxecto. Lóxicamente, a Diputación, como Concello de Concellos, tiña que estar aquí, e vai estar aquí, e vai estar sempre que se precise, evidentemente aquí, igual que en calquera punto da xeografía provincial. Evidentemente, unha iniciativa absolutamente única, absolutamente de motivo de orgullo e de motivo de diferenciación, que ten moitos valores en sí. Ten un valor paisaxístico, evidentemente, ten un valor turístico, nunha vila xa eminentemente turística e nunha provincia que cada vez aspira a ter ese turismo como un motor económico, un dos motores que fan falta para que esta fermosa terra que é Ourense desperte dunha vez, aproveita as súas oportunidades, entre todos la fagamos moito máis grande. Pero moita é o carácter turístico, pero tamén o carácter medioambiental, o carácter educativo, esa parcela que está a disposición dos máis novos para que plasmen, evidentemente, todas as ensinanzas que teñen aí, ou que collen, e ese absoluto respeto por o medio ambiente, unido esa finalidade e ese obxectivo, ademais de arte, de facer algo diferencial, fai que estemos ante un evento único. Insisto, isto non ten que ver nada cando eu era mozo e viña aquí. Parabéns ao povo, parabéns a toda a provincia e, dende logo, absoluta colaboración, como non pode ser de outro xeito, en manteñer e, sobre todo, en engrandecer esta iniciativa única. Moitas gracias a todos. Moitas grazas. Membros do xurado: Francisco, Raquel, Paz, Manuel, Eduardo, Guillermo, alcaldesa Allariz, presidente da Diputación, por favor, acompañádeme no escenario. Imos proceder á entrega de diplomas aos e ás paisaxistas desta 14ª edición. Travesía estelar: Cintia Natalie Roballo Carrillo, de Ecuador. Non está con nós, pero si está a través do streaming. Hola, parabéns a ti tamén. Por suposto, recibiredes o vosso diploma. El Jardín de Monet: Marta Abadín García, Juan Valentín Fernández Prieto, Jaime Martínez de Velasco Marín, de Madrid. Entrega Eduardo Barba. Quedade, por favor, para unha foto. A arte de Mayo: Lara Camaño Fernández e Ainhoa Graña Suárez, de A Coruña. Entrega Cristina Cid. Jardín Cubista: Carlos González Arana, Senia Orlova e Andrés Peinador de Juan, de Madrid. Entrega Guillermo Cuadrado. A Cuadratura do Círculo: Miguel Pulido Sotelo e Luis Ansias Manso, de Ourense. Entrega Francisco García. El Jardín al Revés, de Madrid: Manuel Amigo Vega, Ane Chinchurreta Ballina e Selva Valverdú Gavira. Entrega Paz González.
Art Gallery, Ana Ritas Díaz e Hugo Moreira, de Porto. Entrega a Luís Menor. Step into a work of art. George Klotz, Silva Stecher e Inés Altricher, de Viena. Entrega Manuel Sánchez. Pop Art Garden, Héctor Fabián Montecinos Rebolledo, María Flor Otazo Aguirre e Flor Becerra Rodríguez, de Madrid. Entrega Raquel Casas. Parabéns a todos e a todas por chegar ata aquí. Francisco, Paz, Cristina, quedade desta volta aquí comigos. Demais, moitísimas grazas. Podedes regresar ás vosas cadeiras. O Fixa é unha mostra única e maravillosa. E tamén é un certame. E como tal ten uns gañadores. Que vos parece se agora, moitos estábamos aquí hai un ano, botamos a vista atrás para entregar os premios correspondentes á 13ª edición. Cada ano, por se alguén non o saibe, hai dúas categorías. A técnica, cuxo gañador o escolle un xurado que son membros da AEP, e tamén un gañador popular que vai polos votos de cada un dos que visitamos os xardíns, que este ano tamén poderedes votar. Moitos anos ten coincidido o criterio dos membros da AEP co popular, pero desta volta non. Así que temos dous gañadores diferentes. Gañador técnico, que por certo tamén poderedes lembrar a continuación porque vai permanecer un ano máis neste espazo. Xeometrías do Nilo, Teresa Bermejo Pardilla, Julia Martínez Estada e Jaime de Rosendo Serrano. Entregan o galardón Paz González e Francisco García. Parabéns! Bravo. E gañador popular da 13ª edición e que tamén poderedes visitar este ano porque permanecerá, Jardín Informal, Julián Castañeda. Entrega Cristina Cid. Parabéns. De Colombia. Francisco, Paz, moitas grazas. Cristina, ti permanece, por favor. Pensade, a vida late e aplasta a alma. E a arte, lémbrate que só tes unha. Por certo, deixade agora que a alma se sorprenda no percorrido que faredes na visita. Moitísimas grazas pola oportunidade e pola escoita. Pecha este acto Cristina Cid, alcaldesa de Allariz. Boas tardes, veciños, veciñas, membros do xurado, autoridades, paisaxistas. Moitísimas gracias por estar un ano máis en esta edición do Festival Internacional de Xardíns. Eu, antes de nada, e visto que o presidente da Diputación facía confidencias tamén, creo que vou aproveitar porque seguramente temos aí un recurso que aínda non explotamos e que quizá o millor deberíamos explotar, ¿no? Un día, no certamen Vilas en Flor, no que Allariz foi galardonado con 4 flores, o alcalde de Chantada decía que conoceu a súa muller paseando polo río Arnoia. O presidente da Diputación decía que tamén aquí na Taitai e en esos paseos por Allariz, pois tamén conoceu a súa parella. Co cual, non sei se ao mellor temos que ir pensando en un first days ou algo similar, parecido.
para Allariz, visto que parece que tamén temos éxito no que ten que ver con emparellar a persoas, non? En todo caso, eu creo que efectivamente ese encanto que ten Allariz, seguramente Luís ten bastante que ver con que efectivamente fora a bo término esas visitas a Allariz. En todo caso, moitísimas gracias, presidente, por estar aquí, moitísimas gracias, en primeiro lugar, pues dar as gracias á Diputación Provincial e ao seu presidente, non só por achegarse hasta aquí, sino polo apoio económico que a Diputación presta a este festival internacional e que fai posible tamén que estos xardíns que vamos a ver agora a continuación sexan unha realidade. Gracias, por suposto, a todos os paisaxistas, porque sin paisaxistas sería imposible que disfrutáramos dun espacio como este, sería imposible que disfrutáramos de diferentes propostas, de diferentes puntos de vista, de diferentes diseños e de diferentes formas de ver e de contemplar o espacio público e os xardíns. Gracias a un xurado tan altruista e tan profesional que nos permite facer unha selección, creemos que extraordinaria, de todas as propostas que se fan este ano. E, por suposto, gracias ao persoal municipal e a todos os veciños e veciñas de Allariz. Todas as persoas que vivimos aquí sabemos que este proxecto naceu para cumplir diferentes obxectivos e finalidades. O primeiro deles é seguir incrementando esas superficies verdes, ese corredor do río Arnoia que nos permitira esa ruta circular que combinara etnografía, natureza, deporte, etc. E por eso, en estas marxes do río Arnoia está este festival, está o Parque Etnográfico do río Arnoia, están zonas deportivas como a do Seixo, o camping municipal, a hípica, o ecoespacio do Rexo, etc. Para incrementar esos kilómetros visitables en torno ao río Arnoia e disfrutar desa calidade de vida. Os veciños de Allariz tamén coñecen que para cumplir este objetivo tiñamos a posibilidade de facer un parque como isto ou tiñas a posibilidade de innovar un pouco máis e que este fora un gran parque para os que vivimos aquí, para esa calidade de vida, pero que tamén fora un atractivo para esa dinamización económica tan necesaria para o interior da provincia de Ourense na que estamos traballando e na que estamos empeñados en demostrar os recursos cos que contamos aquí no interior, as posibilidades e o futuro que teñen espacios e territorios como este e que podemos asentar población con calidade de vida. Ese é o empeño no que nos dedicamos todos estes anos e por eso queremos agradecer, e repito aí, a Luís Menor, o presidente da Diputación, tamén a colaboración con este proxecto. E hoxe, como sempre é un día de festa, sempre é o día de ver, cuáles son as propostas que temos este ano, non é o día de votar, eso farémolo a partir de mañá. Solo decir unha cuestión máis para que non se me quede no tinteiro nada, e é que temos que agradecer sempre enormemente, e quero facelo desde aquí, tanto o instituto como o colexio de primaria, o seu traballo e a súa colaboración para facer posible que todos os nenos e nenas de Allariz empecen a pensar desde pequenos no espacio público, empecen a pensar que cada vez que se diseña un espacio público hai que pensar nas persoas que van a facer uso del e, por lo tanto, aprender xa desde pequenos que non só se pode pensar de forma individual, sino que hai que facelo tamén de forma colectiva. Ese é o sentido que ten este xardín que os nenos e nenas de Allariz diseñan cada ano, e é o sentido que temos todo este proxecto que nos une cada ano no mes de maio antes da Ponte das Letras Galegas. Así que, moitísimas gracias a todos e a todos, e ahora só nos queda decir, a disfrutar desta arte no xardín. Moitísimas gracias.